Ola, son Antón García, son o secretario da Plataforma pola Protección da Serra do Valiñeiro. Hoxe estamos nos locales da Asociación Cultural de Vincios para celebrar unha reunión extraordinaria da Plataforma. Normalmente as celebramos unha cada mes, a finales de mes, pero en esta ocasión, porque saliron unha serie de... se concretaron, ou se están concretando máis, unha serie de amenazas que a Serra do Valiñeiro ten en riba, e decidimos facer unha reunión extraordinaria para tratar destes asuntos, como facerlle frente. En concreto, estou me referindo a que a Xunta de Galicia concedeu un permiso de investigación de terras raras no Galiñeiro, na zona de Erville, no Concello de Mos, e ademais tamén saiu hai un 3 ou 4 días o proxecto sectorial de instalación do parque eólico que lle concederon no seu momento a Terras do Vento. A nosa loita, como está para conseguir a protección da serra, pois evidentemente que estes proxectos vayan tomando cada vez máis corpo, pois evidentemente nos preocupa seriamente, e por eso pois decidimos ter esta reunión extraordinaria na que trataremos, entendo que de dúas cousas, se cadra me estou adiantando un pouco ao que vai pasar na reunión, pero entendo que dúas cousas: por unha parte, como enfrontar legalmente este par de problemas, e por outra parte, como enfrontalo, se queres, máis, digamos, políticamente ou máis desde a mobilización cidadana que pensamos que é imprescindible para chegar ao éxito da nosa reivindicación fundamental, que, como decía ao principio, é a protección da serra. Se conseguimos a protección da serra, conseguiríamos que Galicia fora deixando de ser a comunidade española que está a cola de espacios protegidos. Por esa razón, xa no seu momento, a Plataforma presentou ás autoridades europeas a solicitude de que a serra pudera ser incluída, as europeas e as españolas correspondentes, que a serra forme parte da Rede Natura e que sexa considerada como lugar de interés comunitario. Esta última petición foi recollida a trámite en Europa, e estamos pendentes de cal pode ser o seu recorrido futuro. En todo caso, evidentemente nos alegra ese feito. E defendemos a serra non porque sexamos uns románticos ou cousas polo estilo, sino porque entendemos que ten valores importantes para a cidadanía desde todos os puntos de vista: económico, social, deportivo, de lecer, etc. Probablemente é coñecido por moita xente, ou por, digamos, toda a xente da comarca, que o Galiñeiro é unha zona de expansión de Vigo, que o Galiñeiro é unha referencia xeográfica fundamental no Val Miñor. Pensamos que non se entendería o Val Miñor sin o Galiñeiro, que alimenta os seus ríos, que, digamos, que lle dá cobertura xeográfica a este val. Por esa razón, insisto, ou por esas razóns económicas tamén, porque o Galiñeiro acubilla gado como, por exemplo, os cabalos que no seu momento se acurran para desparasitar, etc., e que son elementos que contribúen a limpeza da serra e que, polo tanto, os incendios forestais nos poidan ter un frente distinto de ataque, digamos, ademais dos medios que o goberno pon. E, evidentemente, tamén as comunidades de Montes de Vincios, por exemplo, están facendo un traballo interesante e importante en canto a plantación de especies diferentes ás tradicionais de eucaliptos e piñeiros, aproveitamento para cogumelos, etc. O sea que tamén o Galiñeiro ten unhas riquezas económicas interesantes. Por suposto, se se fala desde o punto de vista do patrimonio
xeolóxico, xa non só arqueolóxico ou etnográfico, senón do xeolóxico. O Galiñeiro é un, para os entendidos, é un libro aberto sobre a nosa historia, historia de millóns de anos, non de, de centos nin de miles, de millóns de anos. E insisto, por esa razón, entón, ante a maior concreción cada vez desas ameazas, pois decidimos facer esta xuntanza extraordinaria para enfrontalas e ver de que maneira facelo.